que pediron a nosa axuda, están aquí sentados connosco e nos imos tentar de axudarvos, vale? Tanto a Rosalía como a Rafael, para que atopedes esa compañía. Gracias. Empezamos contigo, Rafael, Vale. e lembramos quen eres, vale? Rafael é un home que ten 65 anos, que está solteiro, non ten fillos e chega desde Arteixo. Dinos, Rafael, que cada ano que pasa, pois témelle máis a envellecer sen unha compañía. Rafael, levas 7 anos só. E dísnos, atención a esta frase, que non queres morrer só. É dura a soidade, Rafael. Moito. Contanos. Cada un pasa pior. Por que dices eso, Eu, Rafael? a soledade hasta certo tempo, cando un é novo. Pero cando avanzan uns anos, Que é o que máis medo che dá? é que pasan uns anos a veste solo. Ai, non. Pasan sin data do que vento. Porque ti dis, no seu polo día, aínda vou tendo con quen falar. Pero ven a noite, E que pasa polas noites, Rafael? sabe o que pasa? Ves un solo. Non tes con quen falar, Non, nin nada. Outro día sentábase un convidado aí onde estás ti e decíanos, non é solo non ter con quen falar, é que, por exemplo, caes. É que normalmente, antes había xente maior e todo, agora xa non hai nadie. De redor onde vivo non hai nadie. A xente toda morreu, foi morrendo toda, non hai. E moita xente que hai aí tampouco xa non conozco. Non se relacionan con nadie. As aldeas que foron cambiando. É o problema do rural, Rafael. Cada vez queda menos xente. E claro, a medida que van pasando os anos, vas vendo que hai menos con quen falar. Exactamente. E ese é o teu caso, non? Pero ti és unha persoa activa. Sí, pero chega que vas... Mira, desde que falleceu miña nai, desde que morreu miña nai, vas pensando máis, entendes? Además vas facendo maior, van correndo os anos. Home, 65 anos non és unha persoa maior. Bueno, sí, pero vas pensando malas cousas. Vas pensando Exactamente. que os anos van a máis, que non van a menos. Ou che ven pola mala suerte unha enfermedade ou calquera cousa. E non tens que enche un café nin unha Pero madrinha. ti tes moi boa relación cos veciños, ou non? Bueno, xubo máis que hai. Que agora cada un ao seu. Cambiou para todo. Entendes? Desde... Cada pasa pior. Claro, non é esa... Non, de verdade, cada un ao seu e... Claro, non é esa relación que había antes de aldea, de que ao mellor un estaba pendente do outro. Exactamente. Sí, claro, en todos os lados. Antes ao mellor vían que a bolsa do pan estaba na porta un día e xa iban a acudirche, non? Ou é mesmo de choqueirada que andáramos chavales, entrabas nunha casa dese anís de garrafón, ou unha fillón, unha orella, hoxe chave, portales cerrados. Claro. Claro. Non, de verdade, que é certo. Pero ti E os traballos colectivos que había antes, que os veciños axudaban uns aos outros, Ese acabouse. iso acabou. Eu a mí... Agora, cando toca de sementar ou apañar as patacas, cada un para sí. Cada un ao seu. Ese acabouse todo. E non hai que botar unha man. Hombre, mira, se te recolles e dos veciños, ese acabou todo. Claro. Acabouse. Hai nalgúns sitios que aínda se siguen botando unhas mans uns aos outros, porque as leiras son grandes, pero cada vez é menos, Rafael. Moi poucos, Mira, ti tes unha compañía moi especial. Estás incómodo por algo? No. Estás ben. Mira, ti tes unha compañía moi especial que son os teus animais. Eus como fan... Eus como fan compañía. Dous gatiños e un can. Dous gatiños e un can. Xa me dicía miña abuela, miña nai chamaba por mí, ese queres máis aos gatos e aos cans que a xente. Bueno, eso é verdade. Mira, que che iba a decir, que nome lle puxestes ao teu can? Ningún. Non lle tes nome? Non, que morreu un e dir un outro, xa non quería, pero... Pero como lle chamas entón para que Ele non veñas? lle puxo nome. Entón dille, ven, e ela O acude. entendo, como que leva de comer xa entendo a primeira. E os gatiños, Teño 12 meses moi bonitos, os siameses, bueno, din que son un pouco rabudos, pero fan moita compañía. E da miña nai que iba ao marisco, cando se iba, non é como hoxe. E vos percebes e todo. Que ia onde? Os percebes e os mexillóns, súa nai, súa nai. Non é como hoxe, que non había vigilancia, como hoxe está todo... Xa acabou, xa hai tempo. E daquela... Cocíos nunha parola e tiñan os gatos aos cans arredor mirando e comían, como... Ostras, Os gatos comían percebes? Claro, é que É mexillón. Claro, é que antigamente o que son percebes, mexillóns e demais non é como Estaban mirando agora. para ela debullaba e los comían. É que agora son artículos de luxo. Antes a xente do mar, pois era máis comida que entraba na casa. Rafael,
Antes calquera que ia á praia ou ali á costa, ás rochas, collías, comías, traías para casa. Agora, como te pillen... Home, pero cambiou, xa cambiou. Bueno, porque tamén... Xa nadie vai porque recetan. Tamén hai que ter en conta de que a xente dedicábase algún a esquilmar e ten que haber un certo control para estas cousas. Aí non nos imos a meter, claro, que senón hai que controlar esas cousas, Rafael. Pero bueno, está ben, e van ben alimentados os teus gatiños daquela. De momento está. E comen e largan, se van dormir, despois ven. Escoita, Rafael, mira, si podes evitar poñer a man así cerca, porque senón non se te escoita ben, así, polo micrófono, vale? Ti ponte cómodo, pero intenta non subir así, vale? Decíache que con ese can e eses dous gatiños, ti falas con eles... Eu paso o día con eles. Comen, largan, se van dormir, despois ven cando teño fome, ven outra vez. E dormen contigo a siesta? Ai, non. Cada un o seu. Pode querer ben para cada un o seu sitio. Xuntos sí, pero non revoltos. Exactamente, porque desta roupa que está, esta non. Pero hai algunha roupa que arriman só a roupa e non quitan os pelos. Os pelos dos animais. Non, nos quitan, nos dá. Pero bueno, mira, eu que si Pode querer os animais para non seu sitio. Eu que si creo é que os animais, por exemplo, cando ti ao mellor estás un pouco triste, eles arrímanse a ti para darche ese cariño. Saben ben a cante. Se ya andes cal verdade, ya andes escapan. E non que lle põe un pan ni un... Decía que... Reñille, sí. Rafael, decía que eras unha persoa activa, antes ao menos eras moi activo, e agora que faz logo? Levantas pola mañá, que faz? Agora, estar 10 horas non me levanto. A que hora te levantas? Ás 10 horas, sí. Pero é boa hora. Home, para non fazer nada. Pero por que non faz nada? No rural, o que sobra é que facer, non teño que fazer. Traballar para os máis. É que para fazer. Tamén podes traballar para ti, non? Levanto, vou dar unha volta pela playa, pelo mar, por aí, a tirar jabón. É pasar o tempo. Vas pescar ou non? E baixai que non vou. Para ir un solo, non tens con quen falar. E hoxe resbalas calquera cousa e non tens quen che botar unha man. Pero mellor ali no Peirao, ainda te topas con alguén que está tamén ao calamar ou algo e podes botar unha charla. A xente non se relaciona como antes. E acabouse todo. Cada un ao seu, bueno... Costalle un pouco, vese que che costa un pouco tamén entablar aí relación coa xente, Non, de verdade, a xente cambiou todo completamente. Ti non será que estás botando de menos aqueles tempos da túa mocidade? Pero acabaronse. Aí quería chegar. Ai, non. É que a mocidade normalmente, en case todos os casos, ou na maioría, é unha etapa da vida moi bonita. Pero hai que asumir que o tempo pasa, os anos pasan. Pasan, eu cando se máis me volou o tempo, desde que viñen de servicio militar. Empeza a volar o tempo non te das conta, de verdade, os anos. Ai, non. Pero eu digoche unha cousa, Rafael. Dime. Tes 65 anos, Sí. Tampouco eres tan maior. Bueno, pero como de 20 non é. Ai, non, pero nunca. Tampouco. Cóllete mal o frío. Cóllete máis o frío, pero bueno, quero decir que che queda moita vida por diante, o gallá, e que aínda eres novo, para seguir disfrutando. De forma distinta aos 20, sí, pero... Fíxate, Manuel, con 82 anos aínda está aí en activo e facendo deporte. Moitas veces, canto máis te cuidas, pior. Por que dis eso, home? Como a burrubitano. Por que dis eso? Porque é verdade. Mira, pero se atoparas unha compañeira, o millor dábache máis ánimos para facer máis cousas. A máis vives de outra maneira. Por que dis eso? Se é unha muller boa que tal, é unha boa que tal, se se entenden ben, vive a vida de maravilla. Que se entendan, Assim andar bueno, como digo outro, vamos calar. Ti dis, alguén a quen coidar e que eu coide. Non hai cousa máis bonita no mundo. O matrimonio se entenden ben, de verdade. Ahora, eu xa pasei por eso, Bueno, porque unha persoa pode apoiar sempre a outra, Rafael. Como claro. Eso son das mesmas ideas. En eso estamos, mira, imos a lembrar o que a ti che gusta, que é esa infancia, esa adolescencia túa, vale? Vale. Volvemos ao principio, porque ti naciches en Rañobre. Sí. Eso queda por Arteixo. Eu non me acordo para dixeron, nacer aí. Non te acordas? Eu non. Bueno, claro, non me extraña. Dixeron. Dixeronche que naceras aí. Nunha aldea de Arteixo. E fostes o pequeno de 3. Sí. E que lembras de cando eras pequeno? Tiñas a casa chea de xente? Pero había moitas así. E vas quedando solo. Canto tempo te levas con teus irmáns? Sin, non vamos moi ben. Falamos, saludamos, pero cada un ao seu. Non digo de anos, canto vos levades? 5 cada un. Eu teño 65, o meu irmán 70, a miña irmán 75. Ni máis ni menos. Que ben o cadraron aí, Sí.
Entón, levaste 10 anos con teu irmán... Ca máis vella. Ca máis vella. Somos 2 homes e unha muller. É unha muller. Sí. Cando tiñas 7 anos, aí foi un duro golpe na tua vida, Foi cando Rafael? morreu meu pai. Iba a fazer 7. Porque daquela había, fomos coller ali unha chisma ao lado dun vaso de sabón, tiñamos ali unha finca. E tiñamos patacas plantadas, eran no mes de agosto. Que acordo-me ben, acordo-me o que é hoxe. E meu tío tiña unhas vacas e eu carro de vacas, que non había tratores como hoxe. E daquela fomos coller nas patacas e dixo-lhe a meu tío, encontrou moi mal Santiago, vou botar a cesta debaixo do carro. Un carro desde madeira, dos que había antiguamente para coller as Carro do patacas. país. Sí. Bueno, a massa araus de pau, os que había, que outra cousa non había, bueno. E dixo-me encontrar, vou botar unha xea, dixo, vai, estou ali para debaixo do carro, cantaba o sol, que daquela facía máis calor que fai hoxe no verán, Apertaba máis o sol que é hora, bueno. E daquela foi botar unha xeta, via que tardaba, dixo-lhe a miña irmán, vai recordar ali a teu pai, que eu parece moito tardase. E eu, cando lle tocou, xa estaba morto. Claro, teu pai falece e acabamos de decir que erades 3 fillos. 3, sí. 2 homens e unha muller. Queda tua nai viúva Pero que dou mal, diulle así que dá un pouco tocada, non sabes? e ademais tuvo que empezar a traballar. Sí, claro. nunha fábrica de pescado. E claro, non podía ela coidar de todos vós. Había que buscarse a vida. Eu empecé novo tamén, aí nunha fábrica nos Suevos, onde era o matadeiro unha friesa. E tiña 14 ou 15 anos, daquela non me aseguraban que non tiña edad. Claro. Pero como traballei sin seguro, sin nada, ainda gracias a un tío meu que estaba ali. Senón non me querían, que era moi novo para traballar. Rafael, pero a donde... Estas 18 horas me aseguraron. A donde quería ir eu é que, claro, estámonos imaginando esa situación de unha muller que queda viúva con 3 fillos ao seu cargo, entón non se podía facer cargo deles. A máis era duro, que daquela non había... Para comer. Exactamente, que non había. Teus irmáns foron para xunto teus tíos? Non, marcharon porque daquela non había, foronse buscando a vida para outros lados, foronse casando, primeiro miña irmá, despois meu irmán, e foronse buscando a vida. Non había para comer, Rafael, pero fame non pasaches, non? Pois moi ben tampouco. Comías o que tú... Ainda comíamos destas patacas que se lle cocían aos cerdos, non te conto mentira ninguna. Desas chamábanlle patacas da espicha. Sí. Comíamos nós que outra cousa non había. E figos da figueira casas verdes. É o que túa nai podía traer para casa. Pero había a fama que non había, niña, non había. Non é como hoxe, entendes? Hoxe tiran con pan para daquela comías barolo. O que eu tiña? Eran tempos complicados. Exactamente. E se por riba a muller tiña todo ao seu cargo, aínda peor. Non había. E ti dis, non teño máis que palabras de agradecemento para a miña nai. A moita xente dalle vergonza dicir isto, para mí non dá vergonza ningún que as parei canutas. É que non é vergonza ninguna, por daquela. Porque non fostes tío o único. Hai compañeros meus que din que o pasaron ben, eu sei que o pasaron, que vivía ao lado deles. E din que o pasaron ben xa. Ben mal. Eran tempos complicados. Eran tempos moi complicados. Tiña. Tamén lle iban a axudar aos labradores para comerem, porque os labradores o que máis eu tiñan, non sabes? Iban a esfollar millo, coller das patacas, todo, que daquela non había tratores como hoxe, que había vacas, e carros de madeira. E iban a axudar os labradores para comer, pela comida. Claro. Para ter algo para levarse a boca. Rafael. Hai que ver. E despois sabes. Eran tempos difíciles, complicados. Claro. Non se sente. Ai, non. Home, era unha época... O tempo da fame, ai, non. Dísnos que, non sei se creerche nesto, que fostes un neno moi boiño. Bueno. Bueno. Para miña nai, polo menos, sí. Foi a que me criou. Diría outro, moito perdiches. Ai, perdín, eu queríalle moito, de verdade. Rafael é un neno boiño. Eu creo que algún tivo que facer de cando era cativo,